Neste vídeo vais explicar os procesos ARIMA, unha forma de modelizar series de tempo. Entón empezamos comentando unha serie de tempo é un conxunto de datos, unha sucesión de datos, cada un deles asociados ao período de tempo no que foron tomados. Entón esa é a visión descriptiva, un conxunto de datos. Pero se queremos facer un modelo, construir un modelo, necesitamos ter unha estrutura teórica detrás. Cal é a estrutura teórica que está detrás dos datos da serie de tempo? Pois denomínase proceso estocástico. Un proceso estocástico é unha sucesión de variables aleatorias. Cada unha delas produce solo un resultado, solo un dato. Teríamos así o conxunto observador de datos, a serie de tempo tal e como a coñecemos, pero detrás o proceso que o produce son varias variables aleatorias, unha por cada elemento. Esa é a estrutura do proceso estocástico, sucesión de variables aleatorias que producen os resultados dos cales a serie de tempo é unha mostra que ten un dato de cada variable aleatoria. Esa é a idea. Por exemplo, as cotizacións bursátiles, un valor cada día ten un resultado. Entón, de cada día non só podemos coñecer ese resultado, na realidade só existe, pero a nivel teórico a cantidad de resultados podría ser infinito e habría descrito por algunha variable aleatoria descoñecida. Esa variable aleatoria descoñecida é un dos elementos da sucesión que forman o proceso estocástico. Cada día sería descrito por unha variable aleatoria distinta. E nós solimos coñecer unha parte delas. Entón, eso é a idea. Nos coñecemos os números e queremos saber o máximo posible sobre a estrutura teórica descoñecida que dou lugar a eses valores. De aí que nos interese ter distintos tipos de modelos. Entón, eso é o que queremos estudiar, unha variable aleatoria. Perdón, unha serie de tempo. Dado que unha serie de tempo é unha sucesión de variables aleatorias con moi poucos datos de cada unha, o que nos interesa é simplemente buscar pautas para esas variables aleatorias. Supoñer que o seu comportamento se pode simplificar de alguna forma, que non temos que modelizalas todas unha por unha, senón que o modelo pódese construir de forma xeral. Entón imos buscar unha situación de simplicidade que se denomina estacionariedade. Nesa situación o modelo vai ter poucos parámetros, vai ser definido por poucos parámetros e será factible estimalo, construílo a partir dos datos que temos. Os problemas é que nas series reales non necesariamente poden ser estacionarias. Por exemplo, o que son as componentes típicas da serie de tempo, tendencia, ciclo, estacionalidade, perturbación, poden ser vistas como fenómenos que perturban esa estacionalidade, impiden que a serie a cumpla. E hai que crear técnicas que a separen, de forma que collamos a serie original, miremos as influencias que poden ter e que apartan da estacionalidade, quitámolas, modelizamos o modelo estacionario e finalmente xuntamos o modelo estacionario que construímos cas alteracións que modelizamos aparte e construímos un modelo global para a serie. Entón, a idea vai ser sempre coller os datos de partida, eliminar as alteracións que pudesen ocorrer, despois estimar a estacionariedade e construir un modelo conxunto, modelo estacionario máis modelo para as alteracións. Eso sería o que mellor nos daría un coñecemento para o comportamento do proceso estocástico que produce a serie de tempo.
Ben, e que coñecemos habitualmente deses procesos estocásticos? Pois coñecemos a distribución das súas variables aleatorias, pero tamén distintos tipos de parámetros. Que parámetros nos interesan? Pois a esperanza e a varianza de cada unha das variables do proceso. O sea, se fose en cotización, a esperanza e a varianza da variable que produce o valor de cada día. Tamén a covarianza entre cada par de valores, que se denomina función de autocovarianza, posto que no fondo é a covarianza dunha mesma variable en dos momentos distintos do tempo. Pode ser vista así. E a partir da autocovarianza calcular a autocorrelación. Como se relacionan o proceso en dos momentos diferentes do tempo. Asociado á función de autocorrelación está a función de autocorrelación parcial. Que é a correlación parcial? Cando miramos a correlación entre dúas variables, medimos a relación observada entre elas. Pero pode ocorrer que existan interferencias. Poñamos un exemplo que se estudiara, digamos, anecdóticamente o número de nacementos nunha provincia do Mediterráneo por mes e a temperatura. A correlación saleu alta. Por que? Porque a relación entre esas dos variables? Non. Esas variables, en principio, serían independentes. Pero existía unha terceira variable que influía nas dúas, que era a tendencia a escoller as vacacións e que coinciden os nacementos na época de vacacións. Entón temos dúas variables que teñen correlación alta, pero que non están realmente relacionadas porque se produce unha interferencia. A autocorrelación parcial o que busca é eliminar esa interferencia. Medir en alguna forma a relación observada entre dúas variables, pero sacando de aí interferencias de outras variables coñecidas. Entón, dos tipos de correlación: a correlación entre as variables, relación observada entre elas, e a correlación parcial, relación observada despois de eliminar a influencia de terceiras variables. Todo este conxunto de parámetros sería de interés estimalos para cada unha das variables que forman parte do proceso estocástico, pero é imposible, posto que cada variable só ten un dato e ten varios parámetros para estimar con ese dato. De aí a necesidade de que se traballe con certo tipo de simplificación. Ben, o feito de que cada variable aleatoria do proceso estocástico teña os seus propios parámetros dá lugar a que, cando analizamos a esperanza dunha serie de tempo dun proceso estocástico, imos ter, en vez dunha esperanza, unha función de esperanzas que ten un valor que pode ser diferente para cada período de tempo. Relacionado ca modelización desa esperanza van a estar os modelos ARIMA, que veremos neste tema. Eso mismo ocorre ca varianza. Tamén, cada variable do proceso estocástico pode ter unha varianza propia, que daría lugar a unha función varianza, que se pode intentar modelizar, que se vai intentar modelizar tamén dentro deste tema con modelos GATS. Cos outros parámetros, como van a aparecer tanto a función de correlación como a de autocorrelación, van a ser representadas mediante o que se denominan correlogramas, unha gráfica que indica como evolucionan tanto a autocorrelación como a autocorrelación parcial. De esta era esa información que nos permitan propoñer modelos ARIMA. Entón, dado que non é posible estimar todos esos parámetros, necesitamos buscar unha estrutura simple que sí podamos modelizar. Esa estrutura simple van ser o que se denominan procesos estacionarios. En principio, por procesos estacionarios, a estacionalidade considerase de dous tipos. A estricta, a estacionalidade propiamente dita, é aquela na que, collendo calquera grupo de variables aleatorias, sabemos que a distribución é semellante independentemente do período de tempo que collamos.
O sea, a distribución das nosas variables ou das variables do proceso estocástico non cambia no tempo, é estable. Esa definición é excesivamente estricta para datos reais, por lo tanto non se soe usar menos que traballando máis con unha definición máis simple, a estacionalidade en sentido débil ou estacionalidade de segunda orde. Neste caso solo se considera as seguintes propiedades: que a esperanza vai ser constante, vai ser a mesma para todas as variables do proceso estocástico, o mesmo que a varianza tamén vai coincidir. Ademais, a covarianza non ten por que ser a mesma para todas, pero si vai ser a mesma para entre dos períodos de tempo que estean a mesma distancia, entre os períodos de tempo que están a mesma distancia. A covarianza entre a primeira e a quinta variables debe ser a mesma que a covarianza entre a 11 e a 15, por exemplo, ou entre a 7 e a 12, porque o que importa vai ser a diferencia entre os períodos. Desa forma, para definir a covarianza podes usar unha función que depende do tempo, pero non, depende da diferencia entre os períodos de tempo, pero non do período de tempo que se considere. Desta forma, temos moito máis simplificada a estructura do noso proceso estacionario. Cúmplese ademais que a estacionalidade en sentido estricto implica a estacionalidade en sentido débil. Se a distribución é a mesma para todos os conxuntos de variables, está claro que os parámetros tamén non son, algo que non se ten por que cumprir ao revés. Cúmplese, por exemplo, cando as variables siguen todas unha distribución normal, entón sí, pero en xeral, de forma xeral, non se cumple. Si, estricto implica débil, pero débil non implica estricto. Entón, cando hai estacionalidade en sentido débil, todas as esperanzas reducense a unha, só temos que estimar un parámetro. E para as varianzas igual, son constantes, non son unha función, como un caso xeral do proceso estocástico. Para a covarianza, aunque sean varias, é un número máis reducido, posto que simplemente é unha función que depende do período, da diferencia entre os períodos os que les calculamos a covarianza. Relacionado con elas, tamén pasa o mesmo que a correlación entre dos períodos vai ser unha función de autocorrelación que dependa únicamente da distancia entre os períodos. Tamén, como propiedade, podese calcular, tendo en conta como se calcula o coeficiente de correlación e despexando, a función de autocovarianza será igual a varianza pola función de autocorrelación. É simplemente unha propiedade. Ben, entón xa coñecemos os principais parámetros que teñen unha serie estacionaria e que nos vai interesar modelizar ou estimar, perdón. Como se ven as series estacionarias? Por exemplo, isto sería unha serie claramente estacionaria. Por que? Porque a pesar das múltiples oscilacións que hai, algunhas moi grandes, a serie tende sempre a volver ao centro, a súa esperanza. Dice que hai reversión á media. Entón, sería ao redor dunha línea, vaise comportando a serie con alteracións puntuais, máis grandes, máis pequenas, pero que tampouco se ven bloques de valores, bloques distintos de valores. Simplemente son casos puntuales, co cal podemos pensar que aquí a esperanza é a mesma en todo o período, igual que a varianza mantense constante, mentres que aquí xa se observan alteracións. Xa se pode dudar, habría que mirar con máis cuidado e con contrastes, pero xa se pode dudar de que haxa reversión á media, posto que en algúns casos
si parece que se move cunha esperanza diferente durante un longo período de tempo. Entón, esta é a idea de como se pode ver as series estacionarias, de acordo, nunha situación estable ao redor da súa esperanza. Que máis alteracións se poden observar? Por exemplo, podemos observar alteracións na varianza. Neste caso, cúmplese que aparece unha tendencia, vese como a esperanza vai cambiando a medida que evolucionamos, non é estable, notase que os puntos medios da serie van aumentando, pero que ademais as oscilacións son maiores a medida que nos apartamos do inicio. A medida que os valores da serie son máis grandes, a varianza das variables que producen eses valores tamén parece ser maior. Que se pode facer neses casos? Para estabilizar a varianza son se calcular logaritmos. Vese que a varianza xe é máis homoxénea. E para estabilizar as tendencias só se traballar con diferencias ou algunhas outras técnicas que se eliminan, pero nos modelos ARIMA o máis habitual con tendencias que se denominan estocásticas é traballar con diferencias que eliminarían ou estabilizarían a esperanza en torno a unha línea. Ben, que fórmulas usamos para estimar os parámetros nos procesos estacionarios? Como só hai unha media, se usar a media mostral igual que a varianza mostral, os habituais. Mentres que para a función de autocovarianza mostral temos unha fórmula específica en parte e relacionada con ela a que usamos para a autocorrelación mostral. Gamma sub 0 sería a varianza mostral, mentres que gamma de h sería a covarianza entre os dos períodos. De todas formas, isto comento solo por curiosidade, para que teñades un certo coñecemento, posto que non é algo que vai a preguntar. Como se calcula tamén a autocorrelación parcial, posto que sea un concepto que usaremos bastante? É algo máis complexo. Para cada un dos valores da autocorrelación parcial necesitamos facer unha regresión de cada período con respecto ao anterior. O coeficiente e ir aumentando esa regresión cun período máis de cada vez. A regresión de cada período con respecto ao anterior, o coeficiente de un período anterior é a autocorrelación para un retardo. Se facemos a regresión con dos retardos, a autocorrelación para os retardos é o coeficiente da serie con dos retardos, e así sucesivamente. Estes serían os valores que nos van dar a autocorrelación parcial entre os diferentes períodos. Recordo que a autocorrelación parcial mide a relación que hai entre dos períodos, en xeral entre dos variables, pero eliminando a influencia de terceiras, sería a relación entre dos períodos, pero eliminando a interferencia que pode haber de períodos diferentes. Ben, como se ven habitualmente as funcións de autocorrelación? Pois mediante correlogramas que se representan desta maneira: nun eixe das x os retardos e os valores no eixe das y. Entón, estos son os dous autocorrelación, non autocorrelación parcial. Aparece o primeiro valor sempre 1, porque é a autocorrelación do período consigo mismo, retardo 0, e despois vese, neste caso, como se vai reducindo a medida que nos apartamos do primeiro retorno. A medida que aumentamos o número de retornos, desde o momento actual, redúcese, como parece ter sentido, a influencia de períodos pasados. Ainda así non se reduce demasiado rápido. Neste outro caso, por exemplo, si se reduce moi rápido. Só aparece importante o primeiro, retorno 0, que é 1,
é algo importante o retorno 1, que aparece significativo, porque estas liñas azules representan un contraste que se realiza para decidir cando os valores da función de autocorrelación son significativamente distintos de cero. Entón é unha das cousas que hai que observar, tendo en conta que, como hai moitos valores na función de autocorrelación, aquí consideranse máis de 25, por aleatoriedade, con un nivel de significación do 5%, podemos esperar que un de cada 20 saia significativo, por simple aleatoriedade. Entonces hai que recordar eso, porque aquí salen algúns que non teñen sentido desde o punto de vista das series. Ten sentido o primeiro e quizás podería ter o terceiro, a que xa é dudable. Entón todos os demais poden ser achacables á aleatoriedade. Entón, iso é o que temos que observar cando nos miramos a autocorrelación. O seu correlograma, a gráfica, e ver cales son os retardos que aparecen significativos, porque se saen da banda que indica significación para diferencia de cero. Complementase esa observación con contraste, o test de Young-Box. No test de Young-Box faise unha contrastación xeral. Contrastase a hipótese nula, que di que non hai ningún tipo de correlación entre os retardos, a función de autocorrelación ten todos os valores, mentres que a alternativa di que non existe, que si existe algún retardo que ten correlación distinto de cero. Entón, aplicamos ese test e se sale significativo rexeitamos que todas as correlacións sean cero. Decidimos que hai algunha correlación entre as variables, que o pasado influe de alguna forma no período actual, mentres que se o p-valor será maior que 0,05 non é significativo, entonces consideramos que non existe relación co pasado, que todas as correlacións son cero. Entón, isto sería o primeiro paso antes de empezar a modelizar, decidir se hai algún tipo de relación do pasado co período actual. Test de Young-Box danos un resultado xenérico, non nos permite decir cal dos coeficientes é o significativo, pero para iso é para o que comprobaremos despois os correlogramas. Primeiro miramos se existe, se a relación co pasado é significativa. En caso de selo, mirar o correlograma.